día, benvida señora Rodríguez Fraga. Sabemos que un trámite parlamentar que saudamos lóxicamente por la necesidade de transparencia de que o Parlamento sexa protagonista de todos os órganos estatutarios. Non vou incidir en aspectos que xa expresei anteriormente na primeira comparecencia, porque non me gusta repetirme. Teño a sensación, ás veces, ser como unha especie de loro cando suceden estas comparecencias que, no fondo, responden á mesma motivación. O que sí, pois, simplemente, desde a miña, decir, a idoneidade non a vou discutir. Vostede enuncia un currículum, unha participación nas distintas na administración pública desde distintos aspectos. Na súa enunciación, pois, apareceu a agricultura, apareceron outros ámbitos. Vostede demostra un coñecemento amplo do que é a administración pública en distintos aspectos, non? Ademais, é dicir, unha visión holística, digamos. E nese sentido, pois, semella caído, lóxicamente, ter esa visión global do que é a administración pública. Eu simplemente o que vou, bueno, pedir, lóxicamente, que se faga que o éxito, non, da súa tarefa sexa poder realizar e cumprir con todas as exixencias que figuran na Lei 8/2015. Vostede denunciou, de feito, algúns aspectos nos que lle gustaría incidir como posible marxe de mellora, non? Nesas aspectos, e un deles tiña que ver, precisamente, vostede mencionaba o aspecto da externalización. Nese sentido, a nos sempre insistimos nas recomendacións que lle formulamos ao Consello de Contas na necesidade de fiscalizar e auditar todo aquilo que ten que ver coa externalización, cos concertos educativos, cos concertos sanitarios e tamén coas fórmulas de colaboración público-privada, eso que se chama peaxes na sombra, que son as que contribúen a incrementar de forma terrible a débeda pública que soporta Galicia. Entón, simplemente pedir que a profesionalidade, non vou discutir, está aí vostede, simplemente pedir que o traballo sexa realizado con rigor, que teña a posibilidade de cumprir con independencia e autonomía os mandatos o que figura na Lei 8/2015, que podamos dicir efectivamente que vostede fai ese traballo con éxito, se sae elixida, que penso que vai sair elixida, porque está claro que o pacto a dous entre PP e PSOE pois así o permite, e que nesa tarefa de fiscalización o traballo que hai que realizar en materia de prevención da corrupción sexa rigoroso, porque para recuperar a confianza, ¿no?, para que a cidadanía recupere a confianza na súa administración pública, ¿no?, en todos os órganos, en todos eses aspectos, ¿no?, como precisamente o Consello de Contas, pues, e todo que depende dese traballo de fiscalización, pues, que poda vostede realizarlo con máximo rigor e coa ética indiscutible que debe prevalecer en todo o traballo público. Nada máis, simplemente iso, es decir, que desexar que poda realizar e cumprir con todo o que se lle